É certo que os primeiros 25 minutos da primeira metade eu creo que eles estiveron mellor plantados que a nós, estiveron mellor. Xeneraron dúas ocasións de gol, nós tivemos unha clarísima de Mario Barco que a botou fora, pero a partir de aí o partido tiñámoslo moi controlado, pero nós se queremos estar con mellores non podemos cometer os dos erros que cometimos nos dos goles, sobre todo o segundo é imperdoable. Depois o equipo na segunda metade estuvo, creo que moito mellor que o Coruxo, despois 10 para 10 tamén estivemos moito mellor. Fallamos dúas ocasións clamorosas, unha de Mario e outra de Capi, con o balón que doulle morto, botando. Pero bueno, eu tamén non deixo de recoñecer que o Coruxo fixo un partido moi intenso, que xa preveíamos que iba a ser así. Este é un campo dificilísimo, un campo que só gañou o mellor equipo que hai ahora mismo nesta liga, que foi a Cultural. Por eso doulle un mérito importante, pero evidentemente sabe máis pouco porque nos xeneramos, sobre todo na segunda metade, moito máis fútbol, pero se ti queres estar pelexando con mellores, o segundo gol é para matarnos a todos. Primeiro o adestrador e despois non podemos cometer esos erros, porque penalízase moitísimo. Ti non podes ir fora da casa e conceder estes regalos. Xa o outro día o fixemos contra os Somozas e hoxe foi o mesmo. Que despois podemos valorar moito a actuación do árbitro, que a expulsión de Capi, que eu, tal como a vexo, para min o balón non lle dou unha man, e vese que aunque lle den a man, que non é man voluntaria, pero bueno, é a interpretación deles, os sheriff, non se pode dicir nada máis. Deu a sensación de que o Pontevedra, cando tiña o balón do medio campo hacia arriba, era superior, pero sufría moito de medio campo para atrás. Sí, tens toda a razón. Nos do medio campo hacia dentro xogamos moi ben, con balón, posesión, fixemos as cousas moi ben, pero en defensa fomos unha vergonha. Ti non podes ir afora a un campo dificilísimo como este contra un moi bo equipo como é o Coruxo. Ti non podes conceder o que concedimos hoxe, porque o primeiro gol é un fallo clamoroso, porque estamos cansados de traballar esas xogadas e que nos fan ese gol, pero do segundo xa imperdonable. O segundo non ten perdón. Entón, máis normal é que chegara hoxe aquí e dixe, bueno, pois estou super contento porque vas a un campo difícil, seguimos cuartos, temos 30 puntos. Non estou contento, sábeme a pouco, porque hoxe se chegamos a estar medianamente ben en defensa, xa non digo moi ben, medianamente ben en defensa, o partido lo gañamos, porque para arriba fixemos cousas moi boas, o equipo estuvo moi ben con balón, pero sin balón hacia atrás estivemos rematadamente mal. Que pasou aquí con os primeiros minutos? Que deu a sensación de que custou adaptarse ao terreo de xogo ou foi máis mérito do Coruxo? Que é moi fácil. Nós somos un equipo máis de segunda vez. Nós non estamos para tirar cohetes, nós temos un mérito tremendo e hai que darlle o mérito que teñen estes futbolistas, que estamos cuartos con 30 puntos, pero o rival tamén xoga. O rival tamén ten futbolistas de moito nivel para esta categoría. O Coruxo en momentos que nos meteu contra as cordas porque eu preparei un partido para facerlle daño, pero Rafa tamén preparou un partido para facernos dano a nós. Ele fixo dano, nós tamén lle fixemos, que depois foi un partido moito de alternativas, pero na segunda mitad xa non, porque na segunda mitad, salvo o erro de Jacobo Trigo, que foi increíble, que deixou meter aquí Cuba pola línea fonda e tirou ao longueiro, a xogada do gol, depois xa non tuveron máis, pero que nós generamos moito fútbol e houve momentos que, a pesar de como estaba o campo, xogamos moi ben e generamos ocasións suficientes para gañar, pero, volvo a repetir, eu tamén lle dou moito mérito ao Coruxo, porque a mí pareceme un moi bo equipo e este campo pareceme dificilísimo para calquer rival. Quedaste satisfeito co sistema de rombo na primeira parte, porque, por exemplo, o primeiro gol ven porque ninguén cubre aí a chegada do lateral, non? Equivocaste. Mira o vídeo, que a mí non me fai falta ver o vídeo. O primeiro gol foi tal cual, o que pasa que se queres que te diga, Javier equivocouse porque lle meteron un pase por dentro, Alex chegou na axuda, pero o que non pode ser que se meta un pase por dentro e que o lateral se chega a línea de fondo que marcou un gol que, bueno, evidentemente creo que tirou a central, pero meteu. Pero o equipo xogamos moitísimas veces, non esta temporada, pero moitísimas veces así, e témolo moi ben traballado. Unhas veces sale mellor, outras veces sale peor, pero con iso tamén estábamos empatados e estábamos gañando 0-1. Entendes? O que pasa que eu creo que aquí non se pode andar sempre quitando os defectos. Por que non me dis que metimos un gol dun nivel impresionante? Non? Pero que tamén a ver se alguna vez che digo, che vexo dicir, non, pois o equipo fai cousas moi boas, porque o gol que metimos é unha acción espectacular.
unha definición tremenda de solo é quitar defectos, joder, por lo menos dalle algunha virtud ao equipo, porque o equipo está cuarto, non estamos cuartos pola cola, estamos cuartos por arriba, 30 puntos, e ainda queda partido por disputar. Evidentemente, que eu xa son o primeiro que reconozco, que cometimos 2 erros, que nos poderon costar o partido, de feito, só non marchamos con un punto, que eu pensei, eu vim a buscar os 3, marchou con un, bueno, pues evidentemente, a ver se este punto final de liga, pues vemos que é importante, espero que sí, que así sea. La entrada de Mateo Ferrer en el equipo de inicio es un premio a su trabajo, como decía la semana pasada. No, es uno más de la plantilla. Yo ya dije que cuando me decís muchas veces va a jugar uno, va a jugar otro, y ya dije que unas veces iba a xogar Mateo, outras veces iba a xogar Mario, ahora está xogando moito máis Mario, porque Mario merece xogar, leva 8 goles e merece xogar. E Mateo, eu pensei que ahora merecía xogar, hubo outros partidos que tamén merecía xogar, porque eu xogo dun sistema e busco os futbolistas que mellor se adapten a ese partido. Eu vin o campo, intuín como podía estar o campo, intuín vexo as dimensións do campo, vexo o rival, e ao tempo Mateo fixo un moi bo partido. Outro partido, pois vai estar no banquillo el, ou estará Mario. Xa dixo moitas veces, eu non son de piñón fixo, xogamos sempre con un sistema, non? Variamos moitos sistemas, por iso os futbolistas sufren o que sufren, pero ao final, pois esa é a riqueza dun equipo. Eu creo que, bueno, pues estamos aí de cuartos por mérito de todos, é que non podedes sempre personalizar o Mateo, o Mario, o xogan guapo, o xogan feo, aquí xogan os que mandan un tema, por iso todo o punto. Vale.